A Cuarta Ruta dos Lobos levará este ano a 400 afeccionados o ciclismo de montaña a Seimeira de Vilagocende. Os participantes partirán este sábado día 8 ás 11 da mañá da Praza do Concello da Fonsagrada. Estos 400 eh, corredores que ven e que nos visitan este, este fin de semana, pois hai nos de, espallados de todo, hai moitos aquí de Lugo, pero hai de toda Galicia, hai de, de Asturias, hai do País Vasco, hai de tantos sitos de España que, sin lugar a dudas, van levar un gran recordo porque a ruta este ano eh, recorre eh, zonas dun dunha paisaxe increíble. A deputación colabora co Concello cunha chega de mil euros e coa grabación e difusión da ruta e a súa paisaxe a través da Fundación TIC. En esta edición, con ese recorrido de 59 kilómetros que nos vai a levar a un dos lugares reseñables de Galicia a Seimeiras de Vilagonce, nada máis e nada menos cos seus 50 metros de altura, a fervenza máis grande de Galicia. 59 km de percorrido total con dous traxectos máis curtos en función do nivel de exixencia dos participantes. Non é competitiva, é, como xa dixemos, cicloturista, entón está pensada para, para botar o día é, vamos, no que é o, o monte da Fonsagrada. É, para elo temos cinco habituallamentos, A edición deste ano presenta novidades ao longo de toda a fin de semana. O ben saberá unha contrarreloxo coa participación de 30 corredores e o sábado unha xincana infantil, unha ruta a cabalo e visitas guiadas pola zona. Este ano levaremos aos museus de Sargadelos, que temos ali ao lado. Eh, Visitarán tamén o Mazo Novo, eh, o pueblo ejemplar de Asturias, eh, que é Santa Eulalia de Osco. O domingo, unha ruta voluntaria ata seis meiras de Queixo e Iro De uns 20 km dende de a Fonsagrada completará a cuarta edición da Ruta dos Lobos.